O Intecmar de Vilaxoán continúa avanzando no seu proceso de automatización. As instalacións contan agora cunha nova ferramenta para algunhas das súas tarefas máis laboriosas, unha delas no denominado método do PSP. É un método largo, tedioso, farragoso, non é doado e require moito tempo. En Intecmar temos implementadas varias operacións para automatizar. Temos automatizadas varias operacións para que poder acurtar tempos, poder gañar en precisión, en reproducibilidade. O Conselleiro do Mar visitou as instalacións deste laboratorio salientando que Galicia está á vanguarda do sector. Durante estes anos fomos enlazando unha serie de traballos e de inversións que nos fan estar hoxe en esa vanguardia, nunha vanguardia en donde podemos decir incluso que somos casi un laboratorio que somos o europeo, o único e de referencia para os análisis histopatolóxicos dos bivalvos. Os representantes da Rede Nacional de Laboratorios de Biotoxinas Mariñas tiveron ocasión de coñecer hoxe as novidades implementadas nestas instalacións de Vilaxoán. Fixérono logo de celebrar aquí a 9ª reunión da rede, un encontro que serve de posta en común dos avances, pero tamén dos problemas detectados. O primeiro é comentar todos os análisis oficiais que cada laboratorio ten feito nos diferentes toxinas lexisladas, os métodos que ten acreditados, os avances que teñen na acreditación e as problemáticas que están a topar. E por outra parte, nós temos que transferir a información que temos de participar na rede de laboratorios nacionais que hai a nivel europeo. A xornada rematou esta tarde cunha visita a industrias da zona relacionadas co sector do mar.